Esa que celebramos hoxe, na que estamos Luz Budiña, que xa coñecedes, a min que tamén me coñecedes, e Verónica Vieira, que é a persoa profesional que foi encargada de desenvolver este proxecto que hoxe vos presentamos. Sabedes que, bueno, polo menos do punto de vista do BNG, crear unha imaxe de marca da rúa era unha prioridade para este mandato, entendíamos, e así se entende tamén desde o tripartito que gobernamos hoxe este concello, que a rúa tiñamos que achegarnos ao século XXI de alguma maneira, non? E para chegarse ao século XXI hai que comezar polo principio, para mudar hai que mudar desde a base. E esta cuestión que implementar unha imaxe de marca acorde coas necesidades do noso concello era unha prioridade que, bueno, agora Vero vos explicará mellor, pero leva moitos meses de traballo detrás, moitos meses, moitas reunións, moito debate. En todo caso, un proxecto moi desexado, era unha necesidade para este concello, e teño que dicir tamén que a persoa a que lle encargamos o traballo tamén foi unha decisión na que non houve dúbida, non? Nos queríamos que fora unha persoa da rúa que desenvolvera este proxecto, unha persoa profesional do sector do deseño, que ademais neste caso é unha muller que xa ten traballado con nós en distintos proxectos e que ten demostrado xa a súa valía. Estou segura que a partir de aquí traballará todavía en moitas máis cousas con nós, e esa primeira cousa da que estamos satisfeitas, non? Da persoa que se encargou de desenvolver esta imaxe gráfica. Eu vou vos deixar con ela, que eu creo que a persoa que mellor vos pode presentar este cambio de imaxe do concello, que non se restringe únicamente ao cambio de imaxe, non? Sino que este cambio de imaxe ten que levar aparellada un cambio de actuación, de actividades en moitos ámbitos do traballo do Concello da Rúa neste caso, non? Entón, sin máis, ainda que logo vos vamos a dar unha copia, vale, do resumo do branding que facemos, eu deixo vos con Verónica, que vos explique ben en que consistiu o traballo, como chegamos á imaxe final a que chegamos e que esperamos que teña un recorrido futuro importante, e logo, se tedes máis preguntas, pois